responsable do taller experimental da obra múltiple contemporánea, amigo, compañeiro, en iniciativas da promoción da obra gráfica. En esa condición, lle agradecemos ao Museo Gravado de Abelleira pois poder estar aquí chegar a esta exposición que se inaugure aquí en Cangas, ¿no? Dende a aldea de Vilariño, un recuncho onde se respira mar e tradición mariñeira, intentamos xuntos seguir o tema do gravado e leválo hacia esa creatividade que nos leva ese conxunto de respirar o gravado ali nese recuncho. Que son pastor, pois, teña a palabra, na miña parte, pois, quedan. Moitas gracias. Moitísimas grazas, moi boa tarde e noite a todas e todos. Grazas ao Concello de Cangas por acollernos nesta Casa de Cultura que sempre nos acolle, a verdade que de maravilla. Xa temos compartido algunha exposición. Xandeira 807/36, Memorias gravadas. Pois esta exposición fainos tomar conciencia do que lles ocorreu aos nosos avós e pais na guerra civil e na posguerra. Unha ferida brutal que segue a interpelarnos ainda hoxe nestes tempos de negacionistas e revisionistas que tentan manipular a historia do que realmente ocorreu. Morte, medo, desamparo, angustia, brutalidade. Quen mellor que os testemunhos das vítimas para chamar á compaixón, á reflexión, á conciencia? Partindo dunha ferida familiar sen curar, Xandeira universaliza a dor e o compromiso coas vítimas, pero faino dun xeito anovador e artístico, anovador no método e na dinámica da exposición, unindo esas técnicas tradicionais do gravado coa colaxe e outras formas artísticas para dotar as obras da densidade e expresividade do material. O papel non é o sinxelo soporte da expresión, senón que el mesmo é a maior manifestación da dor, do maltrato e da resistencia, xa que pese as feridas segue a comunicar, segue a emocionar e a convencer. O papel xorde así como parte fundamental da comunicación. O papel é arte, testemunha e compromiso. Cada gravado de Xandeira é unha ferida, unha mirada á dor, mais asemade unha mirada á dignidade das vítimas, e o conxunto da exposición crea unha nova experiencia do pasado. Escolta e ve as aldraxes, a maldade, o sufrimento das vítimas. Logra unir o persoal e universal, a memoria familiar e a experiencia tráxica de moitas vítimas, o que lle dá á exposición ese carácter único. Maravilla a capacidade de unir testemunho persoal coas novas técnicas artísticas para dar maior autenticidade ás obras, libres da vulgar propaganda ou do sinxelo sentimentalismo. Vemos, perturbados, a imaxe real do terror deses brutais anos en Galicia. A todo isto únese o testemunho que podemos ver e escoltar para dotar a mostra de maior expresividade comunicativa. Saímos desta experiencia conmovidos e con maior capacidade de reflexión para ver o que ocorreu, para seguir denunciando a injustiza, para sermos partícipes do noso deber para coas vítimas e para rexeitar o poder dos tiranos e o seu poder de engano e crueldade. Todo isto permítenos comprender mellor a realidade e o deber de xustiza. Parabéns ao artista, parabéns ao Concello de Cangas e agardo que esta exposición vos conmova como me conmove a min e vos leve á reflexión e á compaixón. Moitísimas grazas.
Moitas grazas por compartir este momento que para mí é importante, porque de unha outra maneira expresa o meu crecemento como persoa e como artista, como artesán, porque todo isto, de unha outra maneira, empeza na imprenta familiar, xunto ao meu pai, a meu irmán, a miña irmá, a miña nai, que sendo analfabeta, que ela é víctima desta causa que se implementou contra os meus avós maternos, e ela, por esa mesma represión, non pudo escolarizarse e, polo tanto, era analfabeta. E era curioso ver a miña nai sendo analfabeta traballando en unha imprenta e controlando absolutamente todas as cousas que ten que ver coa arte da letra e da palabra. Decía de que, de unha outra maneira, o meu vínculo co papel, coa tinta, avanzou na linguaxe audiovisual. Quen me coñece sabe que me dedico á creación audiovisual, fundamentalmente traballo documentais que teñen que ver coa historia de Galicia, e para min, obviamente, falar da historia de Galicia ten que ver co exilio, ten que ver coa represión franquista, ten que ver coa loita antifranquista, ten que ver coa emigración masiva, e de unha ou outra maneira todo ese traballo foi agromando e foi dándome madurez tamén discursiva e artística para chegar á realización non desta exposición, sino dos grabados. Un día recordo que estaba na mesa de traballo, na mesa de edición, facendo un documental. Eu traballo con moita documentación. Os meus documentais non son especialmente moi modernos en canto ao que hoxe entendemos por modernidade discursiva no audiovisual. Eu móvome nas coordenadas clásicas da produción audiovisual, da mensaxe, da construcción de un discurso. E un día collo un papel, unha fotografía, uns documentos e o tiro no cesto do lixo. E quedeime pensando en ese montón de papéis enrugados e atopei en eles un elemento motivador. E ese elemento motivador, de unha outra maneira, está expresado aquí en esta exposición. O papel enrugado é o que, de unha outra maneira, expresa o meu sentimento, expresa o maltrato, expresa a dificultade da búsqueda da información, a dificultade que teñen as familias para atopar as causas polas cales os seus familiares foron axustizados, represaliados. E entón, ese esforzo que teñen as familias para procurar a verdade, que aínda hoxe, despois de 50 anos de morto o dictador, sigue sendo unha tarefa prácticamente imposible, esa mesma búsqueda, esa mesma dificultade é a que eu quixen expresar en estes grabados sobre papéis tratados, maltratados, enrugados, onde temos que facer un esforzo persoal e emocional de comprometernos coa imaxe resultante do meu traballo. Con Leonardo, o meu amigo e mestre, empezamos a estampar estes grabados no taller de Vilariño, e tamén contamos coa colaboración de Alberto Pena no seu obradoiro, onde estampamos este mural. E de unha outra maneira este mural, un pouco anárquico na factura técnica, porque traballamos en distintos días, en distintos momentos, pero o fundamental deste mural es que está protagonizado por primeiros planos, por rostros, por ollos de mulleres e nenos. Por qué? Porque as mulleres e nenos foron unas víctimas invisibilizadas dentro de toda a represión que hubo en Galicia ou que hai en calquer parte do mundo. Estes osos que temos aquí poden ser osos de nenos, mulleres e homes de Gaza, por exemplo, sin ir máis lonxe.
Por lo tanto, bueno, eu creo que o meu traballo que pretende denunciar e comprometernos non somente co tema da memoria, sino cos compromisos que levaron a todas estas persoas que están aquí expresadas nos meus grabados, que levaron a loitar e a resistir e a imaginar unha sociedade mellor. O título desta exposición, como decía Leonardo, é 807/36, que é a causa que se lle abriron aos meus avós por rebelión. Eu son neto de rebeldes, eu son neto de persoas que se rebelaron contra a injustiza do franquismo, o cal estou profundamente orgulloso. E o retrato que están aí, na outra parede de enfronte, dos meus avós sendo moi novos, e abaixo está o da miña nai. Non está a miña nai porque eu son o artista que ven aquí a poñer unha exposición. Está a miña nai porque se eu nací no ano 55, a guerra civil rematara no 39, son poucos anos, na memoria de calquera de nós, sí? 20 e poucos anos, que evidentemente eu sendo un neno mamei as súas vaguas cheas de tristeza, as súas vaguas cheas de lonxanía, as súas vaguas cheas de dor. Por lo tanto, o sentido que este a miña nai aí, de unha outra maneira, é unha continuidade da dor que se expresan en distintas xeracións. Bueno, eu non teño moito máis que decir, agradecervos a todos vos a vosa presenza nesta mostra. Desexo que o discurso que hai aquí sexa suficientemente motivador e interesante, como dixo Joan, e nada, estamos aquí hasta o 31 de xaneiro e logo rematar podedes recoller, antes de marchar, un catálogo da mostra. Moitas grazas. Moi boa tarde, prezado Xan, queridísima alcaldesa, compañeira Araceli, veciños e veciñas. A verdade é que é un prazer estar hoxe aquí en Cangas, convidados polo Concello para inaugurar unha mostra magnífica de Xan. A verdade é que cando nos puxemos a traballar tamén nese catálogo, impresionoume, non? A propia peza artística, basicamente pola dureza que nos ensina e tamén pola calidade da propia exposición, que non é unha exposición calquera que simplemente vimos a mirar, senón que nos interpela, fálanos directamente, contanos un relato que dunha etapa histórica truculenta, pero que temos que seguir investigando, indagando cales foron as causas pois de que moita xente a día de hoxe siga desaparecida e temos que recuperar a súa memoria para dignificar todo o que fixeren. E Xan utiliza a arte como un medio para cuestionar e transformar, porque as súas creacións convértense en memoria viva de xente que non está aquí. E ademais convértese nun fío conductor dende o pasado cara ao presente, que conecta experiencias individuais con contextos fortemente políticos e culturais no que se enmarcan, non? Como é a época da ditadura. En esta obra, como vos dicía ao comezo, as obras fálanos, interpelan directamente como visualizantes. Fálanos de memoria, de loita, de dor, mas tamén de esperanza. Porque a través das distintas técnicas como a fotografía ou, por exemplo, os códigos QR, onde vemos vídeos directamente con historias reais, volven ao presente. É unha maneira de mantelas vivas a esas persoas, non? A pesar da opresión que sufriron. E hoxe vemos como volven os discursos de odio, cada vez hai discursos máis extremistas a nivel político, a nivel internacional e estatal, e, por tanto, vemos que a intolerancia volve a gañar forza. E por iso creo que é tan importante manter viva a memoria, como nos propón Xan Leira, unha exposición que constitúe verdadeiramente unha ferramenta para construir un presente máis xusto.
Esta exposición ensínanos que debemos afrontar o pasado, coñecelo e aprender dos erros para construir un presente máis xusto, máis libre e máis igualitario. Como alcalde de Ribeira, como presidente da Fundación do Museo do Gravado de Artes, gustaríame agradecerlle xa públicamente a Xan a decisión que ten tomada de ceder esta obra e de que poidas constituir un dos fondos do Museo do Gravado de Artes. Un museo, para quen non o coñeza, que ten obras tan importantes como, por exemplo, de Dalí, de Rubens, de Picasso, de artistas galegos tamén como Facalo, Manuel Ayaso, entre outros moitos artistas. Por tanto, convídolles a que, se non coñecen o Museo do Gravado de Artes, vayan ata Ribeira, vayan ata unha parroquia rural de pouco máis de 500 habitantes, onde temos o mellor museo do gravado, non só de toda Galiza, senón un dos máis importantes a nivel estatal. Por tanto, moitísimas grazas, Xan. E simplemente, para rematar, engadir que agardo que o catálogo que despois poderán levar e que esta exposición nos permita tamén construir dende a arte, dende o mundo artístico, pois unha sociedade que valore e, sobre todo, que defenda valores tan necesarios como os da liberdade e a democracia. Moitísimas grazas. Pois ben, cando chegaba lle comentaba eu a Xan, non sei hoxe que vou decir porque me parece algo tan persoal. Claro, el o fai dende os seus adentros, casi a nivel terapéutico, pero verdadeiramente pasa do persoal ao universal, un pouco como aquela consigna feminista de que o persoal é político, porque verdadeiramente sí que el fala da súa historia, pero por desgraza fala dunha historia que foi unha historia colectiva. E ademais, realmente esta exposición eu creo que é con diferenza de todas a máis conmovedora, tamén a máis dura e ao mesmo tempo necesaria, porque eu creo que aínda estamos facendo unha especie de catarse colectiva que necesitamos, como de alguna maneira se necesitásemos redimirnos como pobo de deixar, incluso de, non sei se de sentirnos culpables. Eu a veces hasta teño como unha sensación de, porque lees, por sorte, hai xente que sigue poñendo luz sobre este asunto, como que che queda unha impotencia de que si puderas ter feito algo, que nin siquiera estábamos vivos, pero che entra esa impotencia e esa frustración. Creo que de alguna maneira todos vivimos cando coñecemos esta historia tan terrible, non? Unha historia que, dende logo, da que temos que aprender, pero e que eu creo que incluso que temos que aprender a nomear de volta, porque eu sí que penso que dentro do revisionismo histórico se fala de que hai que deixar de chamarlle guerra civil, que dicir, aquí hubo un levantamento militar fascista que ademais logo instaurou un estado de terror que durou moitísimos anos e ainda sigue coleando, como dice Xan, porque ainda hoxe che costa e o sistema ten barreiras para impedir e poñer nos paus nas rodas de poñer luz sobre o que aconteceu en este país, que tan grave foi que ainda nos doe hoxe, que nos doe a xente que non tivemos familiares persoalmente afectados. É dicir, a ferida foi terribilísima, fondísima, e ademais hai que poñela á vista, hai que poñer luz sobre ela, porque sempre se intentan invisibilizar este tipo de testimonios, e é unha loita que debemos de facer, porque hai un intento descarado, ademais de banalizar a gravidade deste asunto, dicindo, bueno, eran cousas dos nosos avós. Dicen que é unha burla terrible que calquera que tuvese un familiar que che digan
que se lle reste importancia, que se ningunee ese sentimento ou ese abuso que hubo, ademais que arrasou a familias enteiras, que eu digo, foi un holocausto ideolóxico, unha persecución, unha limpeza étnica de corte político e ideolóxico, borrar do mapa calquera testimonio ou semente, familias que foron asasinadas, como dice Xan, mulleres e nenos, que non quede nada. E dende a memoria histórica sempre se dice que non enterraron cadáveres, sino sementes. Esas sementes son as que nos traen a nos aquí con unha conciencia e unhos valores de humanidade que como sempre decimos, nada está garantido e temos que ter moito tesón a hora de manter e preservar os valores da sociedade que somos e queremos seguir sendo. Non queremos voltar a unha barbarie deste tipo que nos vayan a pegar un tiro por manifestar as ideas que temos, por falar a lingua que falamos, e sempre temos que ter esta mensaxe encima da mesa. Por eso, quero agradecer especialmente ao Concello de Ribeira Luís, que nos acompaña, que colaboran con Xan. A Xan, que máis lle podemos decir? A Nardo tamén, por facernos sempre as súas explicacións, que nos axudan a entender as obras. Pola miña parte, a todas e todos vos por vir e acompañarnos hoxe, que deades difusión, que a xente veña a ver esta obra que é maravillosa, que estremece, porque claro, non é como cando vimos a ver a veces, no? que toda a arte é maravillosa, que eu sempre o digo, pero aquí vemos persoas, testimonios, exemplos de persoas que padeceron unha persecución terrible. Entonces, o sea, non o podes ver sin conmoverte, como cada unha das historias que coñecemos e que debemos de poñer sobre a mesa deste período do noso país, que bueno, que esperemos que non se repita nunca máis. Que disfrutedes da exposición e nada, queda inaugurada desta maneira. Grazas a todas e a todos.